José, vou explicar a ver se me entendo. Eles quedan mellor, o carneiro hai no catar, porque despois van vir e van quedar aquí as ovellas. O que si lle quero dicir aos rapaces. Pois non fui capaz de explicarlle que tiña que... No estamos lo levando ben, pero eles están levando así algo claro. Eses zócolos valen a su puta madre. E se me vou partir a crisma. E agora eu quería axudar ali, pero como en canto baixo xa el vai pa o rollo, pois ten que estar un dos aquí. Temos unha sorpresa para vos. Ides asistir a unha rapa das bestas. Eso sí que merece un aplauso. En 1906, os roles sociais de homes e mulleres estaban claramente marcados. As mulleres tiñan que ser sumisas, obedientes e doces, sempre dependentes do marido. Dos homes esperábase que fosen fortes e que ademais o demostrasen. As exhibicións de coraxe e de poderío físico estaban á orde do día, e os homes gañaban prestixio bebendo grandes cantidades de viño, pelexando nas romarías ou combatendo na guerra. Hai 100 anos, os homes adoitaban poñer a proba a súa forza e valor para afirmar a súa virilidade. A segunda semana, en 1906, comeza cunha excursión a unha rapa das bestas. Despois dunha primeira semana esgotadora e conflitiva, esta viaxe pode servir para calmar os ánimos entre os Peña e os González. Hoxe terán que deixar a rivalidade a un lado para afrontar xuntos este novo desafío. Mentres estean no curro, deben seguir mantendo o comportamento e forma de vida propios de 1906, unha regra fundamental do concurso. Esta grea de cabalos salvaxes poñerá a proba o valor dos homes da casa de 1906. Unha vez ao ano, os mozos da zona soben ao monte e acurralan as bestas para marcalas e raparlle las crinas. Hoxe, os concursantes acompañarán a eses mozos a conducir o rabaño ata o curro. E se se atreven, raparán e marcarán os cabalos. Aquí está. Mira para aquí, mira para aquí. Por aquí, por aquí. Non se pode máis, Os cabalos entraron nun primeiro recinto, pero aínda hai que leválos dali ata o curro. Os homes están eufóricos. Misión cumplida, aí están todos. Bueno, ainda... Vas a cabalo! Ainda que pierde. Vas a cabalo! As mulleres non poden participar e teñen que limitarse a observar. Eu xa quería ir, pero non me deixaron. Sí, non sei quen foi, pero non me deixaron. Eu de José pensei que non iba a meterse aí. Pero dos demais, de Víctor xa mo esperaba, porque... Víctor... Sí, de Víctor e Martín, sí. Sí. Pero de Martín non tanto. De meu tanto. pai, pídame 2 bestas. Eu non me quero comprar unha porque lle ten medo. Todos deixan atrás o medo e sorpréndennos meténdose no rabaño. Que os meta para aquí dentro. Había que poñerse por aquí porque foron polo. Senón... Ahora! As bestas xa están no curro e vai empezar a rapa. Todos os concursantes están dispostos a participar. Todos, excepto un. Pois tamén, tuve no que avisar, porque el xa quedaba ali mirando, pero dixen, a ver, entra aí, ó.
entra aí que tens que rapar, e fui e rapou como a todos, non hai problema. Carlos Peña e Víctor González rivalizan por ser os primeiros en rapar e ofrecen as crinas ás mulleres. ¡Salta de ahí que se va a romper la cámara! Bueno, son cousas que non pensas, porque se as pensas é peligrosa, non? Ou, bueno, supoño que é peligroso, porque minimamente cando estábamos fora dun momento, viñeron así todos os cabalos e apartaron os homens, e quedei o solo frente a eles. E eu fixen o ruido, que quixen nos parar, pero isto é imposible. Escapei, pero aí apenas apurados. Estuvo de puta madre aí, o cabecilla, fui o primeiro que entrou, estuvo ali a pé de cañón, e nós detrás. De ali fomos todos. É que Eu, pa mí, fui Carlos. Non che quero cortar o que me queres decir, pero cando me dis valiente, xa te digo, é que isto non é cuestión de ser valiente, pa min, pa outro ao mellor, pois sí, igual ao mellor eu ve como unha valentía, bueno. Eu creo que fixeron todos bastante ben. Todos fixeron ben. Eu, se son eu, non me meto ali dentro, así que... Ao mellor non se trata só de ser valente, tamén vou dicir o que penso. Ao mellor trátase dunha forma un pouco tamén de chamar a atención un pouco máis, sí. Ou, a ver, como diríamos, pois en televisión, de chupar un pouco máis de cámara. Tampouco ten por que ser máis valentía. Que? Vindes heróis aí. Veño ca espalda pingando. Hombre... Ahora, despois de rapar bestas, matamos o que se poña por diante. Oye, Víctor, se colles o brajalo... Non queda unha pluma. Víctor está exaltado e asegura que tras a rapa das bestas se sente capaz de todo, mesmo de matar os galos que teñen na casa. É que cando cheguemos a coller o galo, pon venga outro. O maior dos González aproveita a ocasión para conseguir tabaco actual. Non acaba de facerse a picadura para liar de 1906. Non me dará un cigarrillo, non, que non... Gracias. Estos son dos, non? Non te escapes. Tabaco, ten. Ai, pois se me dá outro para miña nai... Sí, para tua tía tamén. É que así non me extraña que non me den, con vos aquí... Víctor localiza a dúas belezas e corre a pedirlles tabaco. Unha boa excusa. Pero non consegue nada delas. Tabaco tampouco. A ver, vamos a contar. Aparte de conseguir a cajetilla, unha que hai dentro, dúas, tres... Que hai que ser un pouco espabilado, joder, senón nesta vida... Mira. Queres por? A semana pasada os Peña decidiran deixar de compartir mesa cos González, pero hoxe é unha xornada excepcional e as familias comen xuntas. As disputas entre elas quedaron esquecidas por un día. Todos regresan ás casas contentos e relaxados. A ver o que dura. Cando nos saquen de aquí e nos pregunten, bueno, que foi o mellor do programa, eu direi a rapa das bestas. Montar a cabalo e todo, encantoume, en serio. Estou cansadísima, iso sí, pero molou moito, sí señor. Toca volver ao traballo diario e a nova xornada comeza moi cedo.
En 1906 o horario estaba rexido polo sol e os labregos espertaban coas primeiras luces do día. Os peñas son os primeiros en erguerse e xa están en marcha. Primeiro levantan eu. Son a primeira que desperto. Pola mañá se axudei cos animales, despois vamos segar a erva, un pouco na huerta. Eu me levanto, normalmente entre 7:30, por aí máis ou menos. O primeiro é sacar as vacas para fora, despois irlle por agua para que beban despois da sedada, A comida, lavar a roupa. Home, temos bastante traballo, pero bueno, noto que o facemos máis rápido que antes. Alicia! Que veñan as leiteiras! E a Alicia sí que a despertamos. Cando deixamos e temos así máis ou menos aos animales un pouco máis listos, vamos a despertamos. Pétalle Carlos co bastón no techo. Dice, cando era pequeno petaba así e faime moita ilusión. E pétalle para arriba. Na casa dos González, as fiestras e portas seguen pechadas. Normalmente os de abaixo van un pouco retrasados, porque normalmente cando Sara teñe que ir a axudar a muxir, bueno, hai días que se retrasan un pouco máis que outros. Normalmente, se non veñen as cámaras, están un pouco máis tarde. Bueno, pois eu levántome, son a primeira que me levanto. Hoxe o primeiro que fixen desde que almorcei foi pasarme unha auga, porque levaba desde o día que salín sin tempo para pasar, mas xa non me podía enfrentar o día sin meterme 2 caldeiros de auga por encima. Veña para fora. E a cambio por aí a nena. A nena non sei onde está. Nenita. Nenita, onde está? Nenita. Onde estás? Que non te vexo. Carlos e Lorenzo teñen que agardar a que os veciños estean listos para poder muxir e sacar os animais xuntos. Empezo a encender a cociña, quento o almorzo para todos, quenta a auga para que cando eles baixen xa teñan quente para darlle ao porco, preparo a roupa para que Sonia malave. Son moitos detalliños que eu considero que me chega ben. Víctor e Martín érguense ben entrada a mañá. Moita presa non teñen por poñerse a traballar. A Sonia custalle aínda máis poñerse en pé. A roupa quedou moi sucia despois da rapa das vestas e Sara ponse a lavala. Por suposto, faino á man e con agua fría. Hai moitas tareas duras, pero non ten agua. Hai que estar continuamente levando agua para dentro. Porque pos un bidón grande, pero cando te das cuenta, só tes vacío. Hola, buena señora. Chega Arturo, o vendedor ambulante. Aquí ten mercancía fresca. Entre outras cousas, hoxe trae o tabaco que tanto necesitan os González. É da casa. Hola, Manuel. Arturo. Hola, Arturo. Cada día cambias de nombre. Oye. Carlos é o primeiro en chegar. Vamos a ver. E pouco despois aparece José, que está acabando de amañarse. Buena, Bos días. Hola, bos días. Hola, veciño. Aquí estamos, hombre. Carlos protesta polos prezos. Como bo feirante, a súa especialidade é negociar, pero Arturo non se queda atrás. É que isto sube todos os días, oxe. No, pero como é, nunca baixa. Sube todos os días, pero nunca baixa. Hai cousas que baixan, hombre. Ten que baixar algo de vez en cando, porque é como a marea. Sube e baixa. Tedes tabaco de liao. Sí que tenemos. Non creo. No. E liaos tamén, pitillos liaos. A pesar de que Arturo lles ofrece tabaco, os González esquécense de mercado. Mentres, Víctor e Martín están aínda almorzando e sen sabelo fuman o pouco tabaco que lles queda. Isto vai traer problemas.
A ver, tabaco, Bueno, máis levadura. Hai que lle coller isto para Levaron su veña que... Para o próximo día trae o bastón e cajas. Veña que... Esta semana A ver se traes algo máis fresco, que aquí non vale que... esta semana Mañana iba a comprar, o que pasa é que como teñen o tabaco meus irmáns, porque mañana non sabe liar, entonces non sabía o tabaco que quedaba, entonces por eso non comprou. Además, me parece que nin lle pasou pola cabeza comprar. Bueno. A ver, penso... As galiñas xa se pode ir... Xa se pode ir atendendo as galiñas, veña. Veña, a ver si damos hoxe veña preparado a horta para que non entren as galiñas aquí. Veña, botarlle máis dos. Pero non te preocupes que iso é a parte. As leitugas e máis cenorias plántanse, non sei cando manden plantalas. Onde están? Non sei, tranquilo, espera, ainda están desayunando aquí. Claro, por ahora date unha volta por aí polo río, a ver que hai. Tendo a comportarme máis ou menos como fago na casa. Intenta ser comunicativo, se tes unha experiencia, se és máis maior que os rapaces, que che fagan algo de caso. Se ves que non fan caso ningún, que todo o saben, pois chega un momento que dirá, bueno, pois, que fagan entonces a súa maneira. Son despreocupados, faltos de ansia, non contas con eles dunha forma firme, para cooperar. Hai que aproveitar o tempo, xa me dai a cabeza de tanta coña, tanto rollo. Ai, eu tamén estou bastante cansadito. Víctor e Martín póñense por fin a traballar e acompañan a Carlos levando os animais a pastar. Víctor non desaproveita a ocasión e desafía a Carlos. Eu creo que levas 3, Quero non intentar? Sí. Venga, toma. É a tua responsabilidade, Xa, Aí che vai Martín, espera, que vai Martín aí. bueno. Toma. Esta... Vamos. No, eso no es tiro. Creo que xa está arreglado, vamos. Espera un segundo. Cago en viola. Vamos. Vamos. O millo non é para ti. Opa, veña. Pasa para allá, veña. Martín e Víctor quedarán toda a mañá nos pastos cuidando das vacas. É un traballo sinxelo e descansado, e de feito, en 1906 adoitaban facelo os nenos. Aí están. Están moi controladas. E agora terémolas aquí unha hora, máis ou menos, e despois levarémolas para a Carballeira, para ir para arriba, que están a sombriña e non mosquean tanto. E ainda que mosqueen, témolas atadas aos pinos, así que malo será que escapen. Non hai moito que facer por aquí no prado, tiradas. Margarita e Sara teñen que facer pan no forno común. Carlos é o único dos homes que lles bota unha man. No manual de instruccións leron o método para amasar e cocer o pan, pero aínda así non teñen moi claro o proceso. Mira, 1,5 metros. As nais deciden probar a ver que sae. Calcularán os tempos de preparación a ollo. Supoñemos que hasta as 12 non temos empezado a amasar. Non. Hasta as 2, polo menos hasta as 2 non vamos a meter o pan no forno. Xa dixo de retrasar hai que retrasar a comida e comer ás 3. E canto tempo lle levará isto quentarse? Non temos nin puñetera idea. Non, hai que probar. A según sala. Carlos corta a erva para as vacas e xa empeza a ter certa maña. Todo parece tranquilo, pero non hai que fiarse, porque na casa de 1906 sucédense as sorpresas. A Víctor e Martín escapáronlle las vacas dos pastos. Vamos a
para tú. Oh. Va caso para collelas. Oh. Mira que temos aí. Oh. ¡Abre el portón de atrás! Alicia, que no se bajen de aquí, loco. No, espera. Oh. Pasa para. Ya que me dar vacas e vas para aquí. É que, en verdad, as vacas son moi mansiñas. Só basta o medo que teñas ti. Se ter moito medo, ter pouco. Pero as vacas son fáciles de levar, son moi mansiñas. Son moi boniñas. Que para que cando moscan, claro, é como a nós, cando nos enfadámonos. Os rapaces González eran os encargados de vixiar as vacas, unha tarefa sinxela que debían realizarse en dificultades, pero parece que lles custa dominar os animais. Venga, va. Pasa. Como cada día, un dos rapaces camiña ata un manancial para coller auga potable. Desta vez tocoulle a Alicia Peña, que estes días parece máis calmada e empeza a adaptarse algo mellor á vida en 1906. A súa primeira semana de concurso demostrou ter un carácter moi forte e certa habilidade para evitar os traballos pesados. Visto que as vacas eran demasiado para eles, Víctor e Martín González póñense con outro labor: ir ao monte buscar toxo para cercar a horta e impedir que entren as galiñas a picar as hortalizas. Pero, sen darse conta, levan con eles unha das ferramentas necesarias para facer o pan. Como xa por aquí xa pasou un home coa serra, pois así aproveitamos e apañamos o que el deixou cortado, xa así xa non temos que esforzarnos tanto. Pero isto ten un mango moi corto. As nais seguen ocupadas co pan, pero teñen un problema. Necesitan a ferramenta que Víctor e Martín levaron con eles. Carlos enfádase. Le dixo aos chavales, cando collades algo, dicir preguntade se fai falta ou non, porque cando é comunitario, é comunitario. Non. E, cando estábamos aí abaixo, chegábamos xa... É que é vos xa así, Carlos? É vos a onde ides ca horquilla? Non sabedes que nos fai falta po forno, non sei que, tal. Eu xa por non dicirlle mal xa, porque non teño por que liala, eu non quero liala para nada, nin levarme mal con nada, entón dixen, estará alterado, pode pasar, calquer, sabes, que me alce a voz. Pero a mí non me gusta que me alcen a voz para nada, solo miña nai, yo permito. Bueno, quizá Víctor, como é un máis novo e tal, pois queimase un pouco máis. E non digo que non teña razón. Eu penso, non porque sea meu fillo ni nada, pero claro, hai cousas que che joroban. As mulleres van co celopán. Non, muller, bote ti outro. Faltalle a ferramenta que necesitan para retirar as ascuas do forno e iso pode botar todo o traballo a perder. Por abaixo. Mentres o pan se fai, as mulleres aproveitan para seguir coas tarefas cotiás. Atender os animais e a horta levalle a maior parte da mañá. Sara! Sara! Cazamos aquí algo, non? Sara! Sara!
Por fin chega o momento de ver que tal lle saiu o pan. É moi importante que teñan éxito, porque non terán máis pan co que fagan elas mesmas. Derecho peito. Non se escapou para lá. Espera que o collemos cas pintas. Perfecto, con mantequilla. Sabe ben. Que boa pinta ten, oye. Verdad? Invitamos a comer pan. Pero de queimarse por quedar as ascuas dentro por non ter con Por que culpa quitalas, de non ter con que quitalas. Esta tamén é verdad. Non me te dá culpa nosa, Mira, por dentro está boa. Mira, pues eso. Quitándolle de fora de dentro parece que está bo. Este non foi un bo día para Margarita. O seu fillo Víctor rifou co veciño. O pan saiu queimado e ademais esqueceulle comprar tabaco. Ai, Dios mío. Miña nai non sabía que xa o teñamos casi acabado, como ellos temos que liar a ela e todo. Entonces non lle colliu. Ahora estamos sin ese tabaco. Non sei que vou fumar, porque como miña nai non se acordou de comprar o tabaco de liar, porque pensou que ainda nos quedaba, pois ahora estamos sin tabaco. Eu quero que lle des tabaco a miña nai. Unha cajetita polo menos ao día para ele. Cabezo mal. Este é como un neno. Sabía que iba a ter que musir, que iba a ter que sachar, e con isto non estou cabreada. Vou tirar para diante. Non é mellor levar a nena para dentro? Eliseda ali vendo. Ai, Esto é o que nos queda a vos.